especial hoxe. Pero agora, moito ollo, porque moitos miramos pro ceo, porque estes días visitanos as Perseidas. A noite pasada foi a mellor, pero ainda hai xente que está a mirar pro ceo para ver se lle queda algunha Perseida por ver. De feito, temos no plató. Teodoro, Dios, todo regalo. Ei, quedastes a dormir? Mesopotamia. Padre Patiño, Mega e Julia, Maximino. Sí. Mi madre. Que lles pasa? Que lles pasa? Oye, No, non están ben. Mira Sirio, Se mira confirma que non Sirio están ahí ben. arriba. Ese es Sirio. Pero que de día. Ai, va, Ah, que non van falar. Eles non van falar. Padre Patiño, boas tardes. moi boas tardes. Que se conoce que tens que coller flocos de millo para ver as Perseidas? Sí, señor. É que ademais ahora está clariño para poder ver algunha así... A ver si me toca algunha. Así des ver as estrelas e de las ver, eh? Sí, sí. Cántame, estades moi de verán os tres, eh? No, ademais, a ser lágrimas de San Lorenzo, teño que... A ver que pasa. Ese heroe, ¿no? Ese heroe grego, Que anda aí? Perseo, Perseo e Medusa. que era fillo de Zeus e Danae, que colleu e matou a Medusa. Exactamente. Hoxe en día lembrámonos porque hai unhas constelacións que están no ceo e está Perseo. Por aí, estes días pasan as Perseidas. É hacia onde hai que mirar. Miramos para o ceo, tentando recordar tempos remotos, tempos donde quizáis era a único Pereiro. maneira de pensar noutras cousas era tumbarse no chan e mirar pas estrelas. Estrelas que hoxe en día están eclipsadas por estrelas da televisión, como pode ser, por exemplo, o Padre Patiño, que aquí está. Non é unha pareidolia, é o Padre Patiño. O amiga Julia. Amiga Julia, que aquí está. Outra estrela de televisión. E Maximino. Sempre atento ao volante, sempre mirando de que non teñamos un accidente. Queres un floco? E, por supuesto, o máis importante de todas as estrelas, Juan Fuentes. Pois é un mestre Mateo. Un mestre Mateo que o agocha na súa casa. É un misterio. Terá ese mestre Mateo Juan Fuentes? Non o sei. Como Aquí repta estamos. Iker Pereiro, eh? Aquí Iker. estamos, mirando pas estrelas. Iker. Ainda hai tempo, non acabaron. Onte foi o día de máis exposición. Iker Pereiro. Hola, Juan Fuentes. Igual é parece un que- feito paranormal, pero é máis doado deitarse que levantarse. Totalmente. Vímolo comprobar, vámonos levantar todo. Aí está. Non é fácil, eh? Ai, meus cadrísimas. Por que pasa isto, Iker Pereiro? Eso pasa porque as forzas, No, as forzas da forzas lle Terra faltan a Patiño, eh. tiran de pa terra, non? Pero hoxe imos ver se estás baixo de ánimo, se necesitas máis enerxía. Julia, a nosa amiga, falarános de como contrarrestar estas forzas do mal, verdad? ¿Verdad? Sí. Toda la verdad. Gracias. Hoxe nos Carmen. traen un ritual, Mega Julia? Sí. Hoy Maravilla. traigo un ritual de limón. Limón. De limón. Xa que ven o 15 Sí. de agosto e Con un veñen as limón. festas, verdad, Claro. Julia? O limón, O sempre limón. pedir o limón. E cuidado, limón, que eso é o que refresca. che fai mal na cabeza, o limón. Temos ritual de limón, temos ritual de laranxa, tenemos de todo con Mega Julia, hoxe Maximino Pérez tamén nos acompaña. E o Padre Patiño, atento padre, porque despois imos comentar contigo o labor que fan os chamados anxos custodios das igrexas de Betanzos. Alba Moledo, moi boa tarde, estás con eles? Moi boa tarde, pois sí, Juan, hoxe estamos na igrexa de Santa María do Azougue porque tanto nesta igrexa como na igrexa de Santiago, que tamén se atopa aquí en Betanzos, hai un grupo de voluntarios que se encargan, pois, basicamente de custodiar esta igrexa, de abrir as portas da igrexa e de recibir a todos os turistas que se achegan ata aquí para descubrir, pois, tanto este santuario como outro. Imos a estar ao longo da tarde con eles, cos voluntarios, pero tamén estamos co párroco, con Santiago. Contanos como